Pois o IES, que este ano se encargou, se responsabilizou de facer un manifesto que leron as dúas mozas, nada máis empezar. Ese IES, ali onde a Carballeira, ali sentindo, elevando o compás dos ventos de todas as direccións e recollendo o idioma e recollendo as palabras da nosa lingua, ese IES chegou á conclusión de que non é nada doado ser número 1, pero tamén chegou á conclusión de que o ensino público de toda a estrada é número 1, e, polo tanto, eles colleron tamén un nome normal dunha persoa, dunha poeta, Avelina Valladares, e xa non queren compartir o número 1 con todos os centros de noso concello. Todos son número 1. O IES Avelina Valladares vai nos representar o Tesouro do Castro. E que é iso, un castro? Un castro é un antigo poboado dos celtas, cheo de historia. Isto é importantísimo. Celtas aquí? Non me digas, eu pensaba que esas cousas só pasaban nos libros. Que emocionante! Imos atopar espadas de guerreiros e cousas así. Non o sabemos aínda, pero quizáis haxe alguna sorpresa baixo terra. Pois como me rompas a horta buscando cousas, xa verás. Eu oín que cando se topa algo así, trae turistas por todas partes. Ei, fora, fora! Isto é famoso castro. Teño que sacar fotos para o meu blog. Sí, pero aquí hai xente traballando, así que non molestes. Alcaldesa, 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 alcaldesa. Señora alcaldesa, que significa isto para o pobo? Pois que seremos coñecidos en toda Galicia. Vai ser unha revolución para o turismo. E que vai pasar cos veciños? Van a poder seguir vivindo aquí? Mira, a mí non me importa o turismo. Eu só non quero que me molesten na horta. Eu quero ser arqueóloga de maior, como a eles. Iso é genial. Este tipo de traballo ensinache moitas cousas sobre a nosa historia. Quen sabe o que podemos atopar aquí? Eu quero atopar unha cabeira ou algo misterioso. Non vos preocupedes, imos organizar todo, pero non pisen o castro. Pero eu quería velo de preto. Tranquilos, rapaces, que isto é unha oportunidade única para aprender da nosa historia. Isto que van fer na escola. Pois claro que aprenderedes. A nosa terra ten moitas cousas importantes. Alcaldesa? Pois veciños, veciñas, isto é o comezo. Temos que cuidar este achado e facer que sexa un orgullo para o noso pobo. Se trae algo bo para todos, eu estou a favor. Xa podemos ensinar todo o que descubriremos. Iso, pero sen molestar moito, Xa Isto veremos. ten moito potencial. Xa me imagino as visitas guiadas. Isto vai ser un gran titular mañá. Quen sabe que máis misterios agocha a nosa terra? Pode cun tesouro ou pode cun segredo. Non esquezamos a nosa historia. Non esquezamos a nosa historia. Non esquezamos a nosa historia.